que Australia descubriuse por Cook, según conta a historia, aunque habían chegado os holandeses, pero non estaba ben documentado, no 1600, o Cook no ano 1770. Pois aquí estamos falando do ano 1520, 1521, máximo 1522. Pois isto está a catoponimia completamente en portugués, é dicir, non cabe trampa nin cartón. E o mapa pintouse no norte de Francia, en Dieppe, no ano 1547. É dicir, que non hai volta atrás, o documento estaba moito tempo antes, 250 anos antes de chegar os ingleses, non? E esta é a outra parte. Era Lopo, grandísimos cartógrafos portugueses, foron os cartógrafos que ademais puxeron por primeira vez nun mapa Japón. Japón nunca había aparecido nos mapas en Europa e estes cartógrafos foron os primeiros que os pintaron. Sin embargo, moito tempo depois, isto está pintado no ano 1517, 1519, pois Manuel I, porque para faer convencer a Carlos V de que non financiara a expedición que estaba preparando con Magallanes, Magallanes era portugués, para dar a volta ao mundo, pois ele defendía unha idea máis, o mar, é unha lagoa moito grande, mas fica rodeado de terra por todas partes. Por onde vas, Carlos? Entréganos ese portugués, guarda o teu dinheiro, virás a catástrofe no mesmo, e por iso ponía rodeado de terra. Claro, nunca podría dar a volta ao mundo, non? É dicir, un gran cartógrafo pintando un mapa única e exclusivamente por cuestións políticas, por ser unha realidade, non? Inteira, se ve a costa do Brasil prácticamente inteira, non? É un mapa que ademais ponde aquí xa se chama Brasilis, pero de todos modos ponde manifiesto porque Brasil cambiou de nome. Este é o Pau Brasil. O Pau Brasil era un árbol que existía no Brasil e que cando chegaron os europeos foi a principal fonte de comercio do Brasil con Europa. Era un árbol que das súas resinas obtense unha tintura especial para os texidos que deu lugar prácticamente a eliminación do Pau Brasil. Hoxe guardas unha madeira, un Pau Brasil no Brasil e eres condenado a, non sei se son 5 ou 10 anos de prisión. Brasil cambiou de nome, pero Brasil era Santa Cruz e a raíz do Brasil, o que xeñou Brasil. Con haber detalles por dentro, son moitos, non? O que dicimos brasileiros que nunca foron indígenas, porque realmente os indios iban medianamente vestidos, non iban